As cifras son devastadoras. Nos últimos 8 anos, a produción de berberecho, ameixa fina, volandeira ou vieira na Ría de Arousa desplomouse de xeito brutal. Son os alarmantes datos que os patróns maiores da ría quixeron facer públicos esta mañá nunha roda de prensa desde a Confraría de Carril para reclamar unha vez máis á conselleira que non deixe morrer esta Ría de Arousa. O patrón maior de Cambados falou en concreto dos casos da volandeira e a vieira. Notamos unha alarmante baixada de producción, sobre todo na Zamburiña e na Vieira, durante todos estes anos. A veces non ven reflejado nos precios, que fai un efecto boomerang ante a carencia de produto, aumenta o precio do pouco que se pesca, pero necesitamos que se poña a lupa un pouquiño nestas dúas especies, en que sea creando unha comisión donde este representado a administración, o sector, para que analice cales son as causas desta baixada dos recursos, unha baixada que se ven acusada a largo dos anos. Unha situación que levanos provocando a perda de centos de traballos. Os patróns piden que se faga o mesmo que co reloxo, un estudo pormenorizado de cada especie, que se analicen as causas das baixadas de produción que están acabando co sector. A patroa de Vilanova explicou a situación da ameixa fina. A Ría de Arousa está quedándose en ela. Como sigamos así, pues pasarallo como berberecho, unha especie que hubo na Ría de Arousa. Desde a administración, pois sí, dinnos que nos dan axudas para comprar ameixa fina, pero é que non hai hatcheries para comprar ameixa fina. E a pouca ameixa fina, o mellor que compramos, que non sabemos moi ben ao mellor de onde ven ou calquer cousa, pois mórrenos. Así que claro, por moito axuda que nos dean para regenerar, para comprar ameixa fina, se ao chegar ao sitio nos vai a morrer, pois o que estamos facendo nestes momentos é tirar os cartos. De aquí, que rehabiliten as hatcheries que hai, que foron moitos cartos invertidos nelas, que nestes momentos están abandonadas pola administración. O patrón maior de Rianxo acusou a Consellería dun abandono total da Ría de Arousa e de deixar morrer os lombos do Ulla, unha zona da que antigamente vivían moitas familias. A día de hoxe están mortos, que é os lombos do Ulla. Estamos traballando, que o porcentaje que se está sacando con respecto ao 2008 é o 3% do que se sacaba. Non hai interés de facer unha regeneración en condicións en toda a ría, cando se debía de facer, porque somos moita xente a traballar nesta ría, é unha especie que caia, eses barcos que se traballaban a esa especie van dedicarse a outro tipo de pesquería. E así vai ser unha cadena continuamente, porque é o que está pasando a día de hoxe. Para estes patróns a solución pasaría por un plan que busque recuperar estas especies, algo que levan demandando 8 anos. Outra das peticións esenciais do sector é que a Administración aumente o presuposto para a rexeneración da ría. Esta mañá, dende as confrarías advertiron de que de non contar cunha resposta razoable por parte da Administración para este problema, despois do verán comezarán a estudar outro tipo de medidas e movilizacións.